Ola a todas e todos, eu son Beatriz Busto Miramontes, son a autora deste libriño que presentamos hoxe, libro que edita a Través Editora. Estou moi contenta de estar aquí con vos presentando este libro online, por suposto, guardando as distancias. Estou moi contenta, moito máis que se estivéramos todos nas librerías, dándonos bicos e abrazos, e indo despois tomar un viño. Isto é maravilloso. En fin, eu sei que a culpa non é vosa, a pesar do que din por aí as linguas murmuradoras, e que vos fixestes todo o que puidestedes para non ter chegado a esta situación, así que eu diríavos que se alguén vos bota a culpa a vos, consideredes que é xente que non vos quer ben. Pois este libro chamase Un país a la gallega, Galiza no nodo franquista, porque, basicamente, a Galiza que mostra o nodo franquista é un país a la gallega, así, como o pulpo, a la gallega. Entón, eu o que fixen neste estudo foi ver moitísimos nodos, hai xente que eu considero unha gran desgracia, eu, sin embargo, considero un motivo de moita alegría, eu rin moito durante estes últimos 10 anos, e eu o que fixen foi ver como se representa Galiza no nodo, e concretamente o que fixen foi ver como se representa Galiza no nodo a través do uso que se fai do folclore e do folclorismo galego ou do galego folclorizado, digamos, non? Entón, o primeiro que temos son os anos 40, esta é a maravillosa sintonía de entrada de nodo, xa o sabedes, temos uns anos 40 donde son claramente fascistas, falanxistas, non? Entón, o peso do caudillaxe é un peso moi grande. Aquí temos, por exemplo, ao Paco Medallas inaugurando, e as inauguracións deste tipo, por exemplo, eran motivos nos que sempre aparecía o folclore, non como xendía. E, sin embargo, nos anos 50 a narrativa sobre o país cambia e o que se nos mostra xa non é unha Galicia tan fascista, senón unha Galiza moi escura, moi triste, moi esencial, moi primitiva e bastante tribal, por outra banda, non? Entón, nesa idea da búsqueda da tristura existencial do país, chegan a meterse dentro da casa da xente, procurando tamén testemunhas etnográficas, recollen, por exemplo, neste caso, unha vendima clarísimamente veraz e moi realista, non son para nada dúas mulleres vestidas de domingo comendo uvas. Vos que fixestes vendimas para ganar 4 perrillas, ben sabedes que as vendimas levan sendo así desde os anos 50 até hoxe, e para aqueles que fostes de foliada, ben sabedes que aquí tamén non hai nada recreado, digamos, non? E con iso chegamos aos anos 60-70 e o cine de nodo mostrase a todo color. Eu xa sei que a viñeta me quedou horrible, pero en realidad foi feita a propósito para que tivera coherencia co colorido. Son os anos onde o postalismo kitsch folclorista acala unha perfección extraordinaria, tanto polo folclorismo, como polo colorido, como polo tremendísimo machismo que reside en todas partes. Son os anos tamén, aquí estamos escoitando a banda sonora, no que os brincos aparecen en escena, a música empeza a ser yeye, JP colle intensidade, e son os anos tamén nos que Nodo empeza a mostrar unha Galiza na que invita a aqueles visitantes de dentro ou de fora que veñan non só a mirar, senón que veñan, miren, papen, beban, fagan rutas folclóricas e, por suposto, se impregnen do folclorismo local e, polo tanto, vivan a súa experiencia etnotemática. Todo isto gracias a quen? A un home que coñecedes moi ben, a Manuel Fraga Iribarne, que é o artífice de toda esta campaña e moi probablemente tamén o artífice de toda a imaxe do país. Como estamos hoxe? Pois hoxe estamos moi ben, hoxe temos de todo aínda. Temos, por exemplo, políticos que se siguen legitimando a través do uso do folclore, temos cervezas que sacan sabores pulpo a feira, que vos diredes que necesidade, temos prensa que sigue facendo propaganda de como Galicia xa está máis preto do mundo, porque o mundo xa se sabe que Portugal non é mundo, o mundo é Madrid, e temos incluso campaña, elementos un pouco así de sello nacionalista que dando má razón a min e co título do libro sobre que vivimos nun país a la gallega, pois están moi presentes a cada día. Total, eu desexo-vos que disfrutedes moito do libro, moitas gracias por estar aquí, vémonos prontísimo, ide correndo ás librerías, dun en un, eso sí, non vaiades en hordas de 2 en 2, que xa sabedes que despois a culpa é vosa, e como última reflexión, vos vivide como que irades vivir, e se hai cousas que non vos gustan, pois eu diría que podemos mudalas. Un biquiño para todas, e que disfrutedes moito do libro, gracias por estar aí. ¿Por qué me han dado la cámara? Esto es intolerable. ¿Quién es esta inquieta?